Menos misa. Pois a ver, vai comenzar, que non temos todo día. Este favor pola miña patria querida. Pero a ver, Noa, esto xa é moi difícil. Pero ti non sabes ni andar na bici. Perdón, pero xa aprendí. Faxe tempo na bici. Pero mira que caín, e non sabes se é difícil. Veña, Vitro, ven regrifar, que estás aí como un hombrecito. Parece que era o mellor, eres un pouco chulito. Moi boa! Cando empezas vaise che complicando. Hombre, que hai tanto nivel, cómodo de quedar mal. Pero mira a mi giño soltadeo para... para rejeifar. A ver, Marco, que te espero. Bota lle xa unha rejeifa, que se non sabes que te vendo na próxima feira. Este Marco non se atreve, parecía que iba a falar. Veña, Marco, que te quero escoitar regifar. Todos mirades pra Marco, mirade que bo galego, pero ele está pensando, necesita o seu tempo. Iso tamén é verdade, deixa de ir de tempo. Porque é moi boso é un galego. A verdade é que sí, pero pa un bo galego temos aquí a Xecho Sende, como e nada xa fai tempo. Esta boina miña mija, eche de última moda, mira de que jo apostou, parezo. Unha... Pantoja. ¡A Pantoja! Mira que moito cantar, moito moito rejeifar, pero logo a esa menera la ides estudiar. Eso é o que pensas ti, eu sempre ando a estudiar, e así saco boas notas e xa non te vou a probar. Espérame unha mijiño, dime cantos aprobaches, que eu xa non levo a conta, porque deixo che de visitaches. Voche dicir unha cousa, dixo che só unha vez, que Bairon na rejeifa vai sacar sempre un dez. Eso logo teña seguro, pois achego as piezas, máis agora que as ves, non pensas na limpeza. Pois a ver dirás co que dixas, pero verlo non é bo. Mira aquí donde estou, xa que eu son a mellor. Ai, Rubén, está levantado. Non para quieto ni un segundo. Estás... estás sempre... Non está nunca rejeifando, pero é... un bo trasto. Moi ben. Pero dicen que fos o mellor, pero nunca se sabe, só necesito. Non fixo. Non fixo. Ai, non lle axudes, que ten o que facer el, que se non xa o sabemos, que nunca vai aprender. Mira, non hai que axudar, para poder mellorar, máis agora que cantando ve que oímos pasar. Nuria ten razón, ela quere me axudar, e así eu podo mellorar para mellor regresar.
Justame unha cousiña que tes na túa orella. Justame ese pendente, pareces unha ovella. Bueno, un aplauso moi ben, eh? Sí, señor.